Máis que se esforzaron en percorrer o mar, prestos pra acción sen vacilación a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo ceo azul, non Era unha vez os exploradores. sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude, a outra latitude non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Os irmáns Pinzón. Engarda, Francisco. Volviches gañar, Martín. Pois sí, cando comprenderás, meu querido irmán, que coa espada o importante non é a forza, senón o equilibrio e a destreza. A babor, mirade, mirade. Parece unha fortaleza. É a fortaleza de San Xorxe da Mina. Os portugueses acaban de construíla hai pouco. E ti crees que poden vernos, Martín? Sí, vennos, pero non saben que somos españois. Non levamos bandeira no mastro e a pinta é moi rápida. Non nos darían alcanzado. Unha carabela. Que raro, non leva bandeira. Nin sequera distintivos nas velas. Serán españois. Non, non se atreverían. Deben ser comerciantes portugueses que van ao sur. Por ali. Aos indíxenas non lles gusta deixarse ver, pero son honrados, xa o verás. Mar aberto, non é bo momento para cruzármonos cos portugueses. Barco a babor. Que pabillón. Onde o vexo. Son contrabandistas, temón a babor e avante. Imos cortarlle o paso. Preparados pro combate. Capitán Pinzón, ali, un navío a estribor. Unha nave portuguesa lenta como un caracol, pero están armados. Timón a babor, despregadas velas. Moi ben, xa están ao alcance. Fogo! Mirade todo a estribor. Fogo! Dispárannos por todas as partes. Crees que nos van dar? Non, Francisco, non te preocupes. Estaremos fora do seu alcance antes de que volvan recargar. Rápido, fato de vagos inútiles. Mariñeiros de auga doce. Aparta. Home, a auga!
Collede os grillóns. E a eses tamén. Podemos volver tranquilamente. Xa estamos en Palos de la Frontera. Que alegría estar na casa. O noso cargamento vale uns 100.000 maravedís, pero ti queres que paguemos os aranceis, Francisco? Non, nin pensalo. Habemos descargar esta noite. Polos irmáns Pinzón, os mellores capitáns de Palos. Mañá a alba saímos cara a Roma. O padre Pérez vai vir connosco. Eu podo ir? Pois claro, Xanciño. Ben! A cidade eterna. Agora imos ao Vaticano. Ah, padre Xoán Pérez, sede benvidos. Acompañádeme, pero avísovos de que o Vaticano está en obras. Estamos reformando a Basílica Vella. Vai ser maravillosa. Vin os planos de Bramante, Miguel Anxo Buonanotti. Ademais, a súa santidade decidiu ampliar a Biblioteca Apostólica Vaticana. Hai que ir cos tempos. Vide, vou vola a amosar. Que mapa é este? Acabo de facer Paolo Toscanelli, Quen é? un médico e astrónomo de Florencia. Entón, segundo el, só hai 4.000 kilómetros das Canarias ata Asia. Bastaría con atravesalo o océano cara ao oeste. Sí, é o que di, pero non sei eu. Ninguén foi comprobalo aínda. Recórdame a outro mapa. Dígame, padre, podería facer unha copia? Claro, fillo. Mentres, preto de Madeira, unha pequena illa no Océano Atlántico. Mira ali. É un náufrago. Vou ver se respira. Sí, está vivo. Señora Colombo, un náufrago. Temos que intentar salvalo. Rápido. Cristobo, ven. Pasade, deixade sobre a cama. Filipa, prepara un caldiño quente. Quen sodes? Chámome Cristóbo Colombo. Estades na miña casa, en Madeira. Sodes mariño. Sí, teño navegado moito. E vos, de onde vides? Dicídeme. Chámome Alonso Sánchez, son piloto de navío, veño de lonxe, de moi lonxe, de onde ningún cristián navegou antes ca min. Descansade, xa mo contaredes todo máis tarde. Non, non, achégase a miña morte, debo contárvolo agora. Achegademos. Estades seguro? Falades da China, do Xapón? Sí, traédeme un mapa. E unha pluma. Vou amosar. Aquí, unha tempestade terrible, feroz, levou cara ao oeste, a 700 ou 800 leguas das Canarias. As Antillas e Asia están aquí. Certo. Oh, Deus santo, Sánchez. Colledeme a bolsa. Abrídea, abrídea. Paxaros magníficos e ouro. Ouro. 800. Naquela época, hai máis de 500 anos, falecían moitos mariñeiros no mar. Daquela ignorábase a existencia de América. Mirade como imaginaban o mundo, moi diferente do que coñecemos. Pois non che eran moi listos naquela época. Nin sabían que existía América. Pois sí que eran parvos. Ai. Nós sabemos moita máis xeografía ca eles. É que daquela non se trataba de aprender xeografía, había que inventala. E que fixo Cristóbo Colombo? Foi velo rei Xoán II de Portugal para pedirlle que lle financiase a expedición, pero non aceptou. Seu irmán Bartolomeu foi velo rei Enrique VII de Inglaterra sen éxito. Despois intentouno con Carlos VIII de Francia e súa irmá Ana, pero estaban demasiado ocupados coa guerra. En canto a Colombo, inclinouse polos reis de España, Isabel e Fernando.
Señor, o vosso proxecto é audaz. Faremos que o examinen os nosos doutos mestres da Universidade de Salamanca. E a súa ilustrísima obispo Dávila presidirá a comisión. Queredes ir ao leste navegando cara ao oeste, pero ninguén demostrou que a terra sexa redonda. O océano é demasiado extenso para darse atravesado. O mesmo Santo Agostinho negou con insistencia a existencia dos antípodas. Ademais, non daríades camiñado coa cabeza boca abaixo. Desde a creación do mundo xa exploramos todas as terras que existen. Non queda nada que descubrir. En consecuencia, dicimos que o seu proxecto é irrealizable. Informaremos os reis católicos. Proxecto irrealizable. A súa petición non é aceptable. Tratáronme de tolo, padre Pérez. Pero eu vin eses indios cos meus propios ollos. Ademais, mirade o que trouxen comigo. Eses indios están nos esperando, padre. Esperan o home branco e pensade que ali hai moitas almas inmortais que salvar. Temos que ir, padre. Burros, son todos uns burros na corte. Pero hai un tempo fun o confesor da reiña e aínda son benvido no palacio. Ides ver do que son capaz. Por mandato das súas majestades, os habitantes da cidade de Palos deberán subministrar e armar 2 das súas naves co fin de poñelas a disposición do señor Colombo aquí presente nun prazo de 10 días. 2 naves, que os vai a buscar el mesmo. Porque temos que darlle 2 naves. Aquí naves non temos. A non ser que queira esa. Pois eu non vou ir con ese estranxeiro. Nin ti, nin ninguén. Pero... Vamos velo, Martín. Escoitade o meu proxecto. Mirade este mapa de Toscanelli, señor Pinzón. Xa o coñezo, teño un igual. E este é o mapa que fixo... Bejaín. Martín Bejaín, ese tamén o teño. O imago mundi do cardeal Pedro de Eilí confirma que o océano é completamente navegable. Sí, en efecto, Aristóteles sempre o dixo. Pódese dividir o mundo en 24 horas de longitude. Cada hora abrangue 15 graos de 57 millas. O que suma a 20.000 millas en total. Penso que son máis. Dis que sodes un gran mariño e eu dispoño de certa información que é secreta, pero ali hai unha gran fortuna esperándonos. Poderíamos compartila a partes iguais como irmáns. Con esas condicións estou disposto a participar na aventura coas miñas carabelas. Encárgome eu de recrutar a tripulación. Ben. Coñezo os bos e os malos. Estes son vos mariñeiros, podos levar? Non, estes son prisioneiros da Santa Inquisición. Son conversos, xudeus, condenados ao lume divino. Estes sí podedes levalos. Son todos asasinos e ladróns, carne de patíbulo. Entón, que dicides? O aire e a comida serán mellores nas miñas naves, non? E, sobre todo, non esquezades. A volta, se é que volvedes, por suposto, perdoarásevos a condena. Que dicides? Sí. Iremos, pero co estranxeiro non. A Colombo non o queremos. Quere que embarquemos nunha viaxe da que nunca regresou ninguén. Hainos que si volveron. E, ademais, non oístes falar do viaxeiro chamado Marco Polo. El tamén contou que ali había ouro, que vira cidades enteiras cos tellados de ouro. Non vos decatades. Ademais, non ides navegar co estranxeiro, senón connosco, cos Pinzón nas nosas naves. E ei vos pagar eu. Ben, sí, iso xa é outra cousa. Pois eu confío nel. Sí. Cuidado! Atención á dereita. Tamén imos levar armas. Conseguín as mellores, almirante. Aí llevan. Espero de todo corazón non velos máis. Cando os volvas ver, serán homes libres. A estes podedeslles confiar as misións perigosas. É o prezo da súa liberdade. Ei, Luís, ven aquí. Sí, señor Pinzón. Este é Luís Torres, un bandido, pero a vos ser útil. Sabe cociñar, virar o temón, dicir a hora, contar as leguas e fala 5 linguas. Sí,
E que linguas falas? Portugués, árabe, grego, hebreo e arameo para servirvos, excelencia. Pero se imos ás Indias e a China. Non se preocupe, aprenderei chinés. Ben, todo preparado. Podemos partir no nome do noso Señor. Soltad amarras. Fora! Veña, marchade! Marchade! Fora! Fora! Arriada mesana! Así imos ir máis devagar. A Santa María é máis lenta, senón imos pasar a viaxe esperando a Cristóbal Colombo. Mira, Francisco, hai erva debaixo da auga. Vai buscar a izquierda. Buscabadesme? Sí. Ves esa erva dai? Esa erva? Quero saber lo profunda que está. Baixa a comprobalo. Eu? Si, ti. É o prezo da túa liberdade. Pero é moi profundo. Podería haber monstros, serpes de mar. Toma, colle isto e salta. Senón... Hermoso animal. Contanos. Debe haber 5 ou 6 brazos, máis ou menos. Ben feito. Cando volvamos serás libre. Sí, sé que volvemos. Os homes non poden máis, almirante. Onta noite escoiteinos confabulándose. Queren volver, están desesperados e crin entender que queren tirarvos ao mar e logo dicir que caestes por accidente. É comprensible, padre. Poide que fose demasiado duro con eles. Ademais está ese tal Martín Pinzón que se ten polo xefe da expedición. Sí, sei que puidamos partir grazas a él, pero eu aínda son o almirante da frota. Vou falar coa tripulación. Vedes esas ervas? Significan que a meta está cerca e que entón as terras serán vosas, as riquezas, o ouro, moito ouro. Escoitade, para animarvos, o primeiro de vos que vexa a terra recibirá unha recompensa de 10.000 maravedís. 10.000, que vos parece? Mirade, a providencia está da nosa parte. Ese vento a nos sacar daqui todos os seus postos. Todos os seus postos! Capitán, o último barril de auga escachou e as provisións estragáronse todas. Hai que atopar as outras carabelas. Izada a vela maior, virado o temón, baixo a ver os estragos. Nave á vista! Cen maravedís cada unha. Quen quere? Eu! Os capitáns son uns incompetentes. Ese Colombo, o estranxeiro, non ten nin idea. Sempre está encerrado no camarote cos seus mapas e os seus libros. Xa estou farto. Aínda mando esta nave. Escribán, anotado o nome deses homes. Ao mínimo problema fareinos colgar do pau maior. Entendido? Non avanzamos. Hai que esperar, pero se dura moito, a tripulación vaise amotinar. En canto poidamos, imos ir ver a Colombo ao barco principal. A comida está podre. E isto vai ir a peor. Non nos movemos. Sí, estamos parados. Ese Colombo non é un mariñeiro, non ten nin idea.
E se o tiramos pola borda, rapaces? Atención, achégase a pinta. Advírtovolo, non fagades parvadas. Queremos volver á casa, capitán. Non sabemos onde imos. Non imos a ningunha parte, non nos movemos. Ese Colombo non é un mariñeiro, non sabe nada. Calmadevos, vou ir falar con el. Os homes están cansos e hai máis dun mes que saímos. Onde está esa terra? Non sodes como eses homes. Tede un pouco de paciencia, capitán. Mentides sobre a distancia que levamos percorrido. Navegamos máis das 700 leguas previstas e vos dicides 500. E esa terra, queredes dicirme onde está? Tede un pouco de paciencia, capitán. Os paxaros que vimos, as ervas que atopamos no mar... Todo iso proba que nos achegamos ao noso destino. Contádesnos mentiras, señor Colombo. Non coñecede a ruta das Indias. Inventaste as vosas fazañas para enganarme, para enganar as súas majestades. E se algún día volvemos, voume encargar de que o saiban. Son o almirante desta frota, señor Pinzón. E debedesme obediencia. Non diciade lo mesmo antes de partirmos. Eu son o capitán das miñas carabelas, perténcenme. Isto é insubordinación. Queredes morrer, capitán. Se seguides así, cos homes a piques de amotinarse, sodes vós quen ides morrer. Coa primeira brisa, aconsellevos que tomede o rumbo oeste-suroeste, almirante. Daí veñen os paxaros. Non, imos continuar cara ao oeste. Que teimudo é Colombo? Non tanto, mira, cambian o rumbo. Capitán! Ai, Rodrigo de Triana, pero home, que cho corre? Por que me espertas a estas horas? Ali, capitán. Vin terra, sí, vin terra, capitán. Ai, como sexa mentira vai ver. Francisco, ven aquí, rápido. Ai. Unha franxa de terra, luces, son fogueiras, sen dúbida. Por fin terra, mañá estaremos ali. Eu fun que navío, capitán, eu fun o primeiro, non sei. É certo, bravo, vas recibir a recompensa prometida, 10.000 maravedís. Ben, 10.000 maravedís, con iso vou comprar unha granxa en Andalucía, con vacas, galiñas e ata un cabalo para min. Sí, un cabalo. Disparados canóns, hai que dar a boa noticia. Almirante, avistamos terra, xusto diante de nós. Estade seguro? Seguro. Habémolo ver mañá pola mañá. Rodrigo de Triana tiña razón, ben mereza a recompensa. Que recompensa? Pois os 10.000 maravedís que prometestes. Pero, capitán, se eu vin esas luces moito antes ca el. Ah, como podedes? Así, pra historia, imos ser os primeiros. Estes son os habitantes das Indias? Non o creo. E onde están os tellados de ouro e as vestimentas de seda? Colombo cree que estamos na China ou nas Indias. Pero eu creo que estamos nas Antillas. Adiante! No nome dos reis católicos Isabel e Fernando, tomamos posesión destas terras. Dinos, mestre, foi así de verdade? Na escola falaronnos de Cristóbo Colombo, pero nunca dos Pinzón. Facedesme preguntas moi difíciles, cos anos a historia deformase, algúns feitos... Algúns personaxes quedan no esquecemento. Sí, Colombo descubriu América, pero a historia non é tan sinxela. Durante anos os Pinzón pleitearon para que se lle restituíse unha parte da gloria. Hoxe na pequena cidade de Palos, no sur de España, non hai estatuas de Cristóbo Colombo, pero sí de Martín Alonso Pinzón.
Queremos saber o que hai máis alá.